Benvidos a un novo Recuncho Gamer Podcast, o programa de videoxogos que podedes ver e escoitar na canle de YouTube de Radio Coruña Cadena Ser. Estamos co programa número 11 e hoxe imos falar un pouco se de pequenos crecimos con esa presión un pouco desas notas, desas cuestións de estar sometidos a saber pois cousas de coñecemento do medio, de matemáticas, de lingua. Pois hoxe imos falar dunha mecánica que por momentos pois pode ser unha cousa que nos vai mantendo o noso progreso no xogo. Estamos a falar dos trofeos e os logros. Ese é o tema do que imos a falar hoxe neste Recuncho Gamer Podcast. E hoxe vai haber debate. Estamos en época electoral, pois hoxe tamén toca debate no Recuncho. E entre os debatintes temos conosco a Lara. Que tal? Moi boas, Lara. Hola, moi boas, Iago. Hola a todas e a todos. Moitísimas gracias por invitarme aquí outra vez. Encantada. Pois nada, un habitual, xa sabes, Lara. Logo xa nos diz onde podemos verte facendo streamings e cosas destas. Vides a miña casa, que ahora non se pode. Efectivamente, logo xa vos dar unha partida. Bueno, quen máis está hoxe por aquí? Pois tamén está Javi Casariego, tamén coñecido como Ragnarok. Que tal? Moi boas, Javi. Moi boas, que tal? Moitísimas gracias por invitarme. Faime mogollón de ilusión estar aquí con vosco. Na parte, vexo que ti non estás só, que estás aí... No. Un gamer DLC. Tamén va a aparecer a miña... Ah, non? casi saúdo a miña muller. Moi ben, que tal? Ala, saúdos. Saúdos, pero e imos tamén con un habitual que é Rita C. Que tal? Moi boa, Rita. Hola. Pois, Iago, crees que debería compoñer unha sintonía propia para cando me despaso, sabes? Decir como pirurí, tiriri, tiriri, algo así, non sei. Estaba workshopping, solo pensando, non me fagas caso, nevermind, que tal? Gracias por invitarme. Hola, boas. Eu adiante, o sea, do que me queiras, pero non por non poñerlo máis traballo demais, pero o sea, todo o que sexa mellorar e facer que isto aparezca unha discoteca a final de temporada, a tope con isto. Perfecto. Volve a Recuncho Gamer como esa xente que só viña por Nadal, pois só estivo no especial de Nadal, pero hoxe está tamén connosco Mars, el inquitamo. E boas, Mars. Boas, Iago, que tal? Pois sí, moito tempo pasou, a verdade. Por certo, estou super a favor de ter cada unha banda sonora así para estas presentacións, en plan sí, super a favor diso, Rita, top. Pois nada, mandademe unha nota de audio, tararádela, e logo intentamos facer unha página. Iago? Non sei, o vexo moi forte o veo. Notas de audio son mi vida, o sea, pero challenge accepted, xa verás. Pode ser politono. Sí, eso, o sea, para a xente que non sabe o que é un politono é como poñerse a NES, basicamente, sabes? O a Master System, pues eso é un politono. Que aquí xa sabes que hai xeracións distintas, sempre hai que facer a traducción para todo. Claro, bueno, dito, graciñas máis tamén, que tiñamos ganas de que pasases por aquí polo podcast. Que tiña ganas de vir, sí. Moitas gracias por invitar. Bueno, pois nada, antes de comezar, xa sabedes o que preguntamos, a que estades dando ya agora, por se tamén alguén non coñece algún xogo e quere ou recomendádelo ou decide fuxir de. Entón, por exemplo, Lara, xa que estás aquí ao lado. Bueno, pois eu acabo de rematar o Final Fantasy X, a versión remasterizada para PlayStation 4, despois de meterlle un porrón de horas. E agora empecé, pero nada, levo moi pouquiño co Assassin's Creed Valhalla. A verdade é que eso, non xogara ningún Assassin's Creed desde o Black Flag, o cal é o meu primeiro Assassin's Creed desta xeneración. Bueno, a verdade é que tiña pensado xogar o Odyssey primeiro, pero eu son como Iago cos dinosaurios, se me pos vikingos nun xogo, mala vou. Entonces, nada, arranquei na hora un pouco, nada, de momento vendo así un pouco as mecánicas, pero como les comentaba a eles, a miña mente busca no mando os botóns do modo de combate de The Witcher. Está como un pouco... Eu xogo tan estilo de rol e recórdame tanto Witcher que os meus dedos van inconscientemente a esos botóns de combate cando son outros distintos, así que teño ganas de ver como sigue para adiante. Pois moi ben. Logo, puxeches polos trofeos do Final Fantasy X do remaster? No. Vale. Era por saber. Pois nada, falaremos, eu creo que en breves, a ver se podemos montar tamén un programa sobre o Final Fantasy X que vai facer ahora 20 anos, creo que no 23 de maio, creo que. Non digas eso. No, sí. Aparte así tamén traemos a Neo Geo, que tamén fai que non pasa por aquí. Javi, a que ya andas dando estes días?
Pois nos meus directos estou a xogar o Rogue Galaxy de PlayStation 2. A verdade, un xogo de rol descoñecido. Iago, mais eu rímonos porque eu tendo a chamar a PlayStation Sony, a Sony 2. Entón, controleime para falar ao público, non? É un xogo bastante complexo, a verdade, de rol, moi descoñecido, moi recomendable para quen lle guste de verdade grindearse, non? O sea, de matar moitos monstros e subir de niveis. Logo empecé o Ghost of Tsushima, que caeume polo meu cumpleanos, maravilloso. Outriders, que o regalou Xbox Game Pass, que tamén é moi interesante, que tamén é un shooter-lotter, en plan, como mezclaren o Destiny 2 o The Division 2, que sei, o Diablo, o sea, coberturas, disparos e moitos obxetos que coller, maravilloso. E un capricho moi raro que tiven despois de facer as exames da posición, o Medieval Dynasty, que pois basicamente un Minecraft na idade media. Moi chulo, gustame moito ese tipo de xogos. Entonces, pois, eu disparo por todas as direccións. De momento vexo que os RPGs en Play 2 aínda están por aí. Sempre. De Play 2, sí. Se están aí. E ti, Mars, con que andas agora? Pois eu estou xogando a 4 xogos ao mesmo tempo. E mira, 2 son 2D, e 2 son 3D, e 2 son colaborativos, e 2 son individuais. Así que, bueno, empezamos. Sí. Un é de Andara, que este 2D plataformas que ten unhas pedazo de mecánicas completamente mind-blowing, perdón polas palabras en inglés, mente explotante, ou como queras dicilo. Despois, outro é o Cuphead, que penso que Iago ten directo xa do Cuphead, é un xogo moi loco, no que basicamente vas derrotando bosses xa desde un principio, e, bueno, tes que tamén pillar un pouco as mecánicas. E logo está o It Takes Two, que é o xogo 3D colaborativo por excelencia. A min estáme gustando moitísimo e o recomendo. Basicamente é unha parella que ten que arreglar o seu matrimonio. Tedes que facer as mecánicas colaborativas que ten, non pode estar un sen o outro, non se pode pasar un só, así que está super ben. E logo outro xogo que estou xogando é Horizon o Zero Dawn, sempre me equivoco co nome, pero bueno, tamén me está gustando moito. É un pouco en plan Assassin's Creed tamén. Sí, bueno, do Horizon Zero Dawn temos un podcast aí que estaba tamén. Estamos Javi e Rita, creo que nese tamén que faremos aquí. Pode ser. Eso, cando remates, poste o podcast a ver se estás de acordo con noso que comentamos. Vale. E o It Takes Two creo que está agora tamén nos xogos estos free to play que acaba de anunciar Xbox, que creo que ten aí un pase de, por lo menos creo que unha das copias non a tes que ter ou algo así. Así que creo tamén é máis asequible para tamén a xente que quere disfrutar. Jo, que ben. Tamén ese xogo parece que en sofá, que é unha cousa preciosa. Eu acabei no coa miña esposa e disfrutamos mogollón. Non tuvimos ningún divorcio por o xogo, pero ben. Porque iba a decir ese xogo ten pinta de que además de armañar matrimonios tamén nos pode romper se te descuidas un pouquiño, non? O sea, non sei. É moi sinxelo e moi reforzante para ir tirando para adelante. É moi guai. Sí. Ti, Rita, con que andas agora? Ai, madre mía. O sea, vadesme odiar, vale? Vadesme odiar, pero quero que entendades que estou pasando por un momento da miña vida pois que é todo moi incierto, hai grandes cambios, entonces teño que volver ás cousas que eu sei que están ben, as miñas raíces, teño que volver ás miñas raíces. Non me odiedes, pero estou pasando por un rexurdimento de Skyrim. Vale? Skyrim, lo admito. Tiradme pedras. No. Lo que queráis. Porque eu adoro Skyrim. Your Final Way. Skyrim nunca xoguei, así que non sei. Skyrim mola un pegote. Despois dos RPGs que nos acaban de decir aquí Lara e Javi están para falar dele. Que... Bueno, non sei, parece que o Skyrim que era o xogo que, sabes, que xa estaba, que xa está bien todo Hogwarts, déjanos ser libres, danos un calcetín, permítenos a libertad, pero resulta que hai veces na vida no que o único que necesitas é, sabes, berrarlle a alguén hasta que calla dun acantilado, que é exactamente o que estou facendo e, pois, faime sentir ben, que queres que che diga, é como tomar unha pizza. O Skyrim mola. Suxerencia, cando que fagas a introducción de Rita, Fusroda.
Ollo a campaña de marketing que teño en Skyrim. Skyrim, como tomar unha pizza. Estas Existen alturas... pizzas de piña, moito cuidado. Bueno, non habrá claro. debates que xa temos bastante. No, Tamén no, hai mods Non se debatir isto que tamén. rompen o xogo. Nada, se queredes preguntarme con calando eu. Sí, Ah, por pois favor. Nah, Oye, a ninguén Iago, lle por interesa. favor. Nada, pero No, por favor, No, por favor. que por non favor, vos digo por que ando ahora por favor. co Final... Non ando ahora co Final Fantasy VII Remake dándolle aí... Oh. Estou co platino, estou buscando o platino agora. Estou facendo xa aí no modo difícil, temos a segunda búsqueda. Non sei se alguén daqui o xogou... No, pero vino Esperaba nada. xogar a Evan, espectadora do remake. En fin. Nada, teño máis acá no YouTube un análise, aí xa non entramos spoiler. Eu xa é por problema, por enfermedade realmente, pero bueno, non obxectivamente ten cousiñas que igual non son tolerables para toda a xente, é normal. E logo tamén ando co Resident Evil 7, xa vedes que vou ao pouco mainstream. O Resident Evil 7 estáme a gustar, o que pasa que teño a sensación rara porque sí que hai algunha cousa, o sea, sabes que cambia a primeira persoa, cambia un pouco as mecánicas que viñan tendo da parte do 4, 5 ou 6. Por momentos dame a sensación que se non se chamase Resident Evil 7, chamase Scary House, pois igual pois tampouco en algún momento o notabas. Pensaba que o inventario ou alguna outra cousa ten sentido. Pero bueno, o sea, é bo xogo. Vasme dicir Teño unha algo. cousa que dicir que a verdade é que eu non xoguei, vale? Vin xogar aos meus amigos vía streaming e tal, e pareceme que o Resident Evil 7 ten algo maravilloso que é perfecto para concienciarnos moito do COVID. Porque cando usas un rollo para curarte o notas, echase alcohol nas mans. Sí. E aparte como teñas tic de outros xogos, que aí como teñas tic de outros xogos, é como que botas ás veces curaste sen querer, porque tá no R1 e non estás habituado igual que este aí, en plan, ves, por precaución ti sempre O botas. meu colega estaba xogando co teclado e curaste co control, e agachaste coa C. Entón, el tío estaba... Yo... Moi divertido, Como que Pois baila está moi ben. flamenco. Pois está moi ben. A ver se o remate, que eu creo que me queda aí unha oriña só. Logo xa nos meteremos cas demos do 8, que eso xa tamén é outro tema, pero bueno, en fin. pero a demo do 8 é media Unha oriña, nada pregunta. máis. Sí. ¿Cal é o Resident Evil donde sale la mujer más adorada de internet? A señora Oito, esa que O que mide vais 2 aí de metros, Nintendo. creo que. Sí, o que Vale, vais aí do gracias. 8. Lady Dimitrescu, unha muller de 3 A metros. Lady unha- Dimitrescu, é verdad, exacto. Sí, eso. O 7 de maio sale o Resident Evil 8 e os domingos pois van sacando demos así, a ratiños. Así que este domingos, antes de que chegue o 7 de maio, Pues nada. podelas ver por aí. Pois dito isto, imos xa feita as presentacións. Aquí tedes a xente que xogos aquí, ideas, demosvos bastantes. Se non tamén os queda pizza. E tamén deixámosvos Si non tenéis ideas, pizza. deixamos Ideas pasear. un pequeno resumo do tamén outro xogo que indie que saiu esta primavera, que é o Narita Boy. Narita Boy é un xogo realizado polo barcelonés Estudio Cova. Nel manexamos a un heroe de pixel polo reino digital para evitar que Him estrague o videoxogo por completo tras borrar as lembranzas do creador. Así que sí, trátase dun videoxogo dentro do outro videoxogo, cunha estética moi 80s tanto no visual, con eses neons, como no auditivo, xa que ten unha potente banda sonora a tope de sintetizadores a cargo de Salvinsky. Como vedes, a premisa de Narita Boy ten momentos que nos lembrará a Ready Player One, cunha estética con toques de Tron, e momentos na acción moi He-Man. Ainda que tamén pode lembrar na premisa un clásico de Mega Drive como é o Comic Stone, só que cambiamos a banda deseñada por un videoxogo. A nivel xogable, trátase dunha obra que combina a acción, as plataformas e a exploración con elementos de Castlevania ou Metroid, e cun combate que vai evolucionando e variando durante o xogo, ao igual que o plantel de inimigos. Con todos estes ingredientes, Narita Boy é unha das alegrías indie desta primavera. Pois nada, este era un pouco así, este pequeno Narita Boy. Olla música que sei que Lara e Rita tema do Streets of Rage 4 estou metendo xa o bicho dentro da música. Living do Streets of Life. Rage 4. Living Pois Life eu xa estou pasando a este que tamén ten o seu. Dito estaba super groovy. Dito cal, imos ir co tema de hoxe que é trofeos, logros, cales son as outras palabras que hai, bueno, achievements, en fin, bueno, eso é a traducción de Cousas, de logros. cousas. Moi ben. Citi, micro cousas para que xoguemos un pouco máis. Entón, un pouco por explicar de onde comezan, digamos que o que coñecemos a día de hoxe nace nos 2005, pero digamos que hai pequenas experiencias semellantes ao que nos propoñen os trofeos. A primeira sea en 1982 con varios xogos que lanzou Activision,
no que no manual de instruccións propoñíanche pois unha serie de retos a pasar e que lles mandases unha foto ca puntuación ou con que conseguiches facer tal cousa. Entón, mandaballe esa foto, claro, ano 82 por email non iba, por WhatsApp non iba, por TikTok menos. Entón, eso, por correo postal mandaballe eles mandábase a foto co teu logro, ca pantalla aí que saques unha foto, e de volta mandabache unha postal en plan parabéns, ou aí con, bueno, eso, como unha imaxe do videoxogo, en plan como contra agasallo. Entón era un pouco así unha maneira analóxica un pouco de forzarnos a facer ou pasar os xogos ou algunhas cousas que nos pedían. Digamos que o invento só estiveron do 82 ao 83 Activision con este tema. Logo, algún xogo máis que tiña estas mecánicas, pois pode ser no 90, no Emotion, que saliu para Amiga, pois aparte de pasarte o xogo de maneira normal, pois tamén che plantexaban certos retos dentro do xogo que che chamaban como bonuses secretos, que non deixaba de ser como pasar esta fase sen virar a dereita ou pasar esta fase, bueno, con as características en concreto. Claro, ao final tampouco quedaba dentro do cartucho. máis xogos que había. Creo que Javi controlas algún tamén, creo que da época das 16 bits, o Cool Spot. Sí, é que eu piqueime moitísimo na época porque tiña Super Nintendo e intentei non facer con Cool Spot. Tiña no manual o desafío de consigue todos os bonus especiais e mando unha foto con a palabra bonus, non sei que e non sei canto. Non fun capaz de lograrlo na miña vida, para que mentirvos, pero intentei no tardes. A idea estaba aí. E logo tamén, por exemplo, estou pensando nun que sei que ti máis eu coñecemos agora de últimamente, que é o Dynamite Head da Mega Drive, que tamén tiña aí uns secret bonuses, pero que realmente non che supoñían nada no xogo. O sea, non había recompensa dentro do xogo, ningún boss a maiores, simplemente era en plan, pois logrei os bonus secretos, que aparte son unha matada, uns cantos deles para sacalos. Pero bueno, era un pouco para xente que quería eso, eu creo que entre amigos un pouco isto de conseguín isto aquí, xa teño todo isto. Home, tiñas tamén sí. Outro exemplo que podemos por é o Donkey Kong Country. No save, na partida poñíate o porcentaxe de descubrimento de segredos. E o xogo tiña porrón e medio deles. Entón podías farzar, eu conseguí un 89, eu teño un 94. Cal foi? Cal encontrases que eu non? Nese plan. Claro, pero en ese caso, pero había alguna especie de final distinto, alguna especie de recompensa. No, en ese simplemente era un número que ponía así de guai. Claro, porque isto, seguramente falaremos un pouco de que ás veces algúns trofeos veñen acompañados de alguna cousa incentivo dentro do xogo, ou a veces simplemente patachín, xa está. Claro. En fin, que o modelo que coñecemos agora, o que estamos notando pois nas PlayStation, nas Xbox, en Steam, eu que creo tamén nas plataformas de móvil, en Android tamén che sale aí nos xogos que descargas no móvil, pois nace primeiro en 2005, cando anuncia Microsoft nun E3 que vai sacar os Game Score, que a partir de aí cando xa sai o formato, digamos, de achievements, creo que logros, no caso de Xbox, onde me que teñen. Despois en 2007 xa o recupera, recollo Steam, plataforma de Valve, e xa en 2008 aparece en PlayStation 3 como xogos que xa teñen. De feito, lembro que xogos que recibían algunha actualización simplemente que era para meterlle este sistema de trofeos. Algúns deles non o levan. Entón, digamos que xa é un sistema que, digamos, é de uso común desde fai xa 16 anos. Así que, bueno, isto sería un pouco os orixes do tema dos trofeos. Dito isto, estades a favor destas mecánicas dos trofeos ou non estades a favor? Como as vedes? Sei que unha resposta que non é sí ou non. Sí, depende. No, super en contra. Es lo peor que nos ha pasado desde la peste bubónica. ¡Hala! No, ni fu ni fa. E agora, de que depende? Aquí vai a pregunta. A ver, eu a verdade é que estou en xeral bastante a favor, porque creou tamén unha comunidade de xente que está ao redor do mundo dos logros. Se buscades como guías de videoxogos e un montón de historias, terminaredes chegando a foros de xente que se reúne exclusivamente en como conseguir determinados logros, non? É algo moi chulo porque consigue que moita xente que o mellor non xogaba tanto, xogue. E creo que para iso é un éxito absolutamente rotundo, non? Claro, se queres tamén te respondo por que penso que está ben e mal a vez.
mal, porque creo que despois a xente cree que eu son mellor xogador porque teño máis puntos que a ti. Pareceme bastante ridículo. Tamén pasa, hai de todo nas comunidades, se vese un poquinho de todo. E nos xogos depende moito da filosofía do creador cando elixe que logros ter. Hai xogos que teñen como logros moi de acabas de saltar por primeira vez. Está bien, un pouquinho exagerado. El outro xogo que ten logros moi tal, pues en plan, acábate o xogo 50 veces hacia atrás mirando sen pistola e cosas así, dices tú. Sí. Lo va a hacer. Con un dedo en la nariz, ¿no? En plan... Manda unha foto, cabrón. Aristóteles era moi sabio, decía, o punto medio dentro dos dos extremos. Eu penso que aí está a virtude. Non lembraba eu Aristóteles con iso, cabrón. Aristóteles dixo esa frase. Sí, no, sí se dá. Seguramente. Fai que non falo con bueno. él, sabes? Entón por eso. Invitadesme porque son pedante, non me fastidiedes. No. No, ti, No, Rita, é verdad. Aquí todos somos pedantes, con perdón. Rita Pedante, como levas o tema dos trofeos ou logros? A ver, o tema dos trofeos para mí é unha cosa que nunca lle prestei atención en la vida jamás. Solo que, o sea, cando estou xogando, porque incluso ahora que vivo ca miña parexa podo utilizar a súa PlayStation, pois a tele é tan grande que non me dou conta, sabes? Dábame máis conta cando xogaba no ordenador que me salía o chivato do Steam en plan, Oli, acabas de sacar un achievement genial, sabes? Que queres que yo faga? Me parece bien. Non é unha cosa que para que teña sentimentos así super fuertes. Teño que decir que hai unha cosa que estou de acordo con Javi, que a veces parece que hai xogos que che dan o logro en plan por saltar por primeira vez, que está ben. Eu entendo que a intención é como animarche a explorar o xogo, pero por outro lado, si eso é todo o que hai, antes estaba mirando os logros que ten o Hellblade, por curiosidade. Conseguín casi todos os logros menos un. Que pasa? Que o único logro que non conseguín é o único logro que non necesitas para acabar o xogo, porque o resto é como derrota este boss, derrota este outro boss, como se non o derroto, pois non acabo o xogo. Your point? A ver, quero decir que, vamos, que se non derrotara este boss e me aburrira do xogo ou non quixera xogar máis, pois podería facelo, nadie iba a vir a miña casa a forzarme a acabar o Hellblade. Pero, sabes que... Pois deberían. Non me vou sentir máis culpable por non conseguir o logro de derrotar a Hela que por non derrotar a Hela. Non sei se entendes por onde vou. Como, para eso non me poñas un logro, non sei. A mí os logros que me gustan son os que... Claro, porque eu todo vexo desde a perspectiva do xogo de rol. Os que, unha de dúas, ou son recompensas narrativas en plan de... descubriches esta información que, sabes, que non tiñas por que descubrir, pero falches con este taberneiro, fíjate de que te teraches, sabes, cotilla del pueblo, logro desbloqueado. Eso fai moita gracia. Ou matar de forma creativa, que o de Witcher ten un montón deses, en plan, mata este enemigo usando un barril de aceite e unha bola de lume envenena, sabes, en plan, todo a vez. Pártese de risa porque é unha persona cruel. Logo veríamos o melón dos trofeos de facerte peor persona, pero bueno, temos un exemplo aquí diante. O sea, Rita, aparte de... No, sí, cada un. O sea, aparte de resabiada, como dicías, ostentosa. Tele matadora. Ostentosa pola tele, pois total. Veo aquí facendo amigos. A ver, que non é solo crueldad, tamén están, eu que sei, os que son difíciles, pues si lle fas parry 3 veces, o sea, como se di o parry en español? Bloqueo? Bloqueo do arco. Sincronizado. Si lle fas bloqueo sincronizado 3 veces, o conchuras para que mate un enemigo, pero ao mesmo tempo lle saltas por encima, sabes? É unha cousa moi compleja que, pues, que seguramente nunca che salirá, pero que si che sale que mola mogollón, pero o logro en plan, fíjate que fixeches, pensamos que isto podíase facer e vas ti e falo. 10 de 10. Eso mola, man. Quen o feia. Ti máis como levas o tema? Pois, a verdade é que eu estou un pouco como Rita, nunca lles prestei atención, pero
sí que me parece que está ben que, por exemplo, tipo de ser a clase de persoa que consigue todos ou a clase de persoa que pasa de todos, non? Entón, nese sentido, que non se obliguen a facelos, pois está ben. Outra cousa que penso é que, por exemplo, o que di Rita de que me dan un logro por saltar por primeira vez, algo así, non? Ou que o único logro que non consigas sexa o que non necesitas para o xogo. Pois a min eses logros parecenme logros inútiles, que entendo que os poñen dende o principio para que ti te des conta de que este xogo ten logros e que podes facer cousas, non? Pero é que eu penso que moita xente que non estea pois, in love co xogo ou que non sexa completista xa de por sí, pois tamén lle quita un pouco motivación, non? Porque eu vexo aí que hai un logro por saltar e é completamente banal, pero perde o sentido, non me vou fixar realmente, vou pensar que son tonterías e que a medida que os colla co xogo, pois non sei, eso de que falta, non? Do logro divertido que dicía Rita co The Witcher, de matar de forma divertida e cousas así, non sei, se o logro ten sentido é un pouco require un pouco de pois de técnica, non de controlar do xogo ou unha casualidade divertida ou unha recompensa narrativa ou cousas así. Pois eu penso, si, mira, por exemplo, Celeste non sei que logros ten, pero a min o que máis me gusta do xogo é que as fresas, por exemplo, son en certo modo un logro conseguilas. As fresas son basicamente para recoñecer que tes unha dominación do xogo que, o sea, son as fresas as que vas a ensinar, que tes todas as fresas e que controlas moitísimo. Pero os logros é como que perden un pouco de valor realmente. A non ser que recuperen esta fantasía que facían en 1982 de cada vez que por exemplo, é que algo físico cambia moitísimo máis, porque aparte, claro, agora está digital e como, bueno, teño todos estes 200 logros que non sirven para nada porque son por saltar neste xogo, 200 logros de saltar, por empezar, pois moi ben, estou super orgullosa de min mesma. Pero ese teño 200 postais que din saltaches neste xogo, así na miña casa. Osta, pois eso, na nevera. Eso tería moitísimo máis valor. Claro, na nevera. É que, pois non sei, esa é un pouco a miña posición. Amén. Lara, ti que como ves? Pois, a ver, eu cando empecé a ver como é o sistema de logros, eu como teño un problema de TOC nos videoxogos, e sobre todo como xogo moitísimos xogos de rol, é isto de que teño que velo todo feito. Pero reconozco que un momento que cos logros dixen non, hasta aquí chegamos, o sea, non podo facer todo eso. A verdade é que co tempo dinlles cada vez menos importancia e o que pues, comentan eles, simplemente aparecen aí. Además, como comenta Javi, eu para mí moita xente os ten eso como con orgullo, as súas medallas de guerra, de mira cantos logros teño. Pero eu de sempre, eu como non xogo online, nin comparto os meus éxitos online, nin nada de nada, a mí dame igual. Entonces chegou un momento que era como se non me aportan nada novo, algo raro, que che fagan gracia, pois non os vou a facer. Ao final eso, me encontroume, como comentaba Mars ou Rita, moitos xogos de logro desbloqueado, acabache o capítulo 1. Eso non é un logro, se non o fago non chego ao final, o sea, non teñe ningún sentido. Moitas veces estás xogando e saltanche o aviso dos logros e diste por qué, o sea, é unha estupidez de acabache o capítulo 1 ou eso, saltaches por non sei onde, ou bueno, o gran logro que comentaba antes, que para min é un dos mellores, que é o de Dark Souls, de morriches por primeira vez. O gran logro. Aí teño que darlle... Ese ten a súa enjundia, porque claro, ti pensas no xogo, a primeira vez que morres no Dark Souls, se non souperas nada do Dark Souls, dirías, buah, vaya caca de achievement, ¿no? Pero logo daste conta de que realmente é o comezo dun viaxe. Eu supoño que eso é un pouco meta, é un logro un pouco meta, en plan, porque aparte fixo moi gracia porque xusto comentaban o rollo este de logro desbloqueado, completache o tutorial.
eu decía, pois bueno, eso non é tanta cousa, se xogas o Dark Souls, eso non é do teño tan claro, porque a primeira vez que xoguei o Dark Souls non tiña ninguna información previa do Dark Souls e morrí no tutorial. Pero hai trampa, como se chama o Dark Souls? Dark Souls, prepare to die. O sea, prepárate a morrer. O xogo avisa, en plan, prepárate a morrer, que vai, que o que hai, non sei. E que aparte é un logro que va con retranca, porque realmente o logro non morrer. O sea, é un logro que é como morrich. Sí, eu creo que no Hades tamén hai unha cousa semellante por morrer ou por morrer de veces, que tamén un pouco o tal. Claro, eu ao final eu creo que os trofeos podemos igual ir avanzando un poquinho tamén que tipo de trofeos para mí funcionan. O sea, non son completista, teño sido máis completista hasta que me din conta que hai veces que me piden cousas que digo, non estou aquí para perderme nun mundo aberto a topar 50 libros, 50 plumas, 50 non sei que. Se non é divertido, porque non é o mismo o que te plantexa, por exemplo, moi semellante pode ser un Super Mario Odyssey, que cada estrela ou lúa ten, por exemplo, unha especie de reto de plataformas ou puzzle que polo xeral o 80 e pico % son interesantes. Non, pérdete aí por Venecia no Assassin's Creed 2, sendo un xogo que me encanta, pero pérdete por aí por Venecia no Assassin's Creed 2 e atopas unha pluma que está aí detrás dunha biblioteca. Chega un punto que non o sea, cando deixa de ser disfrutar, deixa de ser en plan máis deberes, en plan, teño que ter o 100%, pois non chego ao 100%. E non estás disfrutando co reto que che propón. Para mí o problema é cando os trofeos non están facendo unha función desa. Eu non vexo tamén o tema este de que para ir avanzando poquinho, pois eso, pasas un tutorial, pois mira, parabéns, estás facendo poquinho a poquinho, estás mellorando. Creo un pouco tamén eso, eso que se falaba da gamificación, esto de poñerte pequenos retos e de ir avanzando. Eu creo que nese sentido, ainda que nós como aquí somos todos xente resabiada que sabe saltar e morrer no Dark Souls, pois todo está ben perfecto. Claro, igual exageramos un pouco. Decía máis no sentido de que si o único logro que ten o teu xogo é o logro que vas a ter que facer para poder xogar ao xogo, pois entonces non mola. Pero si ao principio te dan o lo de tutorial, enhorabuena, pero logo tes un logro de que lle deches 50 puñetazos a este pavo antes de que che dera un puñetazo a ti, pois eso está ben, porque igual eso non o fixe todo o mundo, non? E que claramente... Ai, perdón, Iago. No, básicamente era insistir na idea. Ese proceso de esquivar os 50 golpes pode ser divertido, porque logo, por progresivo, exemplo... ¿no? Sí, por exemplo, estou pensando nun que citaba Lara e te era pendente, que se tens que esquivar 200 lóstregos na llanura da calma no Final Fantasy X, que creo que che fai falta para unha das armas, que che fai falta para... Sí. Eu ao final o Final Fantasy hasta que non houve trofeos non o pasei. Neso sí que me axudou, digo, pero nesa época o que me envelenaba cos trofeos. Agora non volvería a ese ser oscuro. A ver, entón, deberíamos pensar que tipos de logros existen un pouco e falar diso. Sería unha moi boa idea. Que conste que eu teño unha paranoia persoal, pero es que eu teño moitas paranoias con tema de comunicación e publicidade, por haber estudiado periodismo, supoño. Pero o logro gratis, o primeiro de encendiste o xogo, morriches en Dark Souls, pareceme un pouco de facer publicidade, porque o que ven sendo no teu muro de logros de Xbox, de Play, de Steam e demais, aparece Ragnarok conseguiu este logro deste xogo. Entón está a xente decir, mira, este tío está a xogar a este xogo. Pareceme un pouco esa primeira idea. Entonces eu teño o logro gratis como unha pequeña de puña publicitaria e molo deixar aí. Logo, pois, yo creo, para min, isto é unha paranoia, logo vos explayadevos lo que querades. Temos o que ven sendo os de progresión de historia, que diredes, pasaste o primeiro capítulo, parecen moi tontos, pero realmente para mí son dos que máis disfruto. Acabas un boss aí tal, pasas o capítulo e salte a o logro. É dicir, reforzante, te dan un premio en plan, que ben, pasaste esta parte, non? En outros xogos dirás tú, no Hellblade e tal, pode ser máis cuestionable, pero tes uno de progresión que é fundamental e pareceme moi ben implementado, que é no Minecraft. O Minecraft ten logros asociados co árbol tecnolóxico. Entonces ti cando creas por primeira vez unha carreta, date un logro e tes unha lista de logros dentro do propio Minecraft que, bueno, logo ten outros moitos máis depois de matar un millón de bichos de non sei que e tal. Pero o que é o árbore de tecnoloxía e tal,
vaite guiando os logros dentro do xogo e pareceme moi ben implementado, porque vaite decir, ahora teño que facer non sei que, pois teño isto, debería facer aquilo. Creo que intenta axudar ao xogador a que nun mundo tan amplio e tan diverso como é o de Minecraft, tamén o Terraria ten algo moi parecido, un estilo de xogo moi similar, pois axuda moito o xogador quizá a ir encontrando os pequeños pasiños que ten que dar para chegar ao final. Neste caso, pois matar ao Ender Dragon, non? Logo tes os logros para min de estilo, é dicir, matar o bicho este de Witcher facéndolle unha bola de lume, non sei que, tal, ou o típico de mata 5 inimigos cunha granada, ese tipo de cousas. Está moi ben. E logo tes os logos completistas, os que para min son para eu quero amputarme o brazo cada vez que teño. Por exemplo, consigue as 120 estrelas no Mario 64. Isto, gracias. Con 80 podo me pasar o xogo? Sí, pero toma 40 máis. As plumas do Assassin's Creed, etc. Agora que se vedes que hace falta añadir máis categorías, o escribimos, o anotamos aquí e imos falando. No, básicamente para mí son esos, os de dar a palmadiña na cabeza por eso, acabar un capítulo ou facer o básico e despois eso, os que lle dedico máis tempo son os completistas, os de conseguir tamén todas as plumas no Assassin's Creed, os tesoros no Witcher, aquilo foi horrible, pero ao final acaba en plan de non podo ver cousas no mapa, hai que sacarlos do medio. Si non me convite en Magallanes ahora mismo, teño un ataque de pánico, non? Bien. Totalmente. De feito, teño un amigo que sempre me di en Skellige, cando tes todos os tesouros no mar e tes que ir co barco por eles, atacan as sereas e acabas sen barco a mitad das veces, que é un amigo meu, no, eso non o fixen, eu dicir, eu fixenos todos. Que foi como, pero por qué? Porque salían no mapa, non podían quedar aí. E logo tiñas no cofre unha runa, un par de guantes. Exacto, unha mierda, sempre. E unha pluma, a última pluma que dixo Leonardo da Vinci, porque se perdeu alguén no Skellige. Horrible, non valían para nada, pero eu que che digo, o meu toque de ten que darse todo completado. O que pasa que, se non é tan obvio, quero dicir, se a típica cousa que che sale cando levas un rato escarbando e descubres cousas, entonces non, porque non me poño a mirar a lista dos trofeos de que trofeos me faltan. Entonces, para min, funciona así, básicamente, se son por recompensas destas de eso, de darche palmadiña na cabeza por facer o que tens que facer, ou un pouco de extender, ao final é unha forma tamén de extender o xogo, a veces hasta un punto extenuante, porque te obsesionas completamente, como pasa a mí, os tesouros de Skellige. Eu estaba pensando nunha categoría máis. O que pasa é que igual non hai moitos logros en xeral que poidan caber nesa categoría, pero estaba pensando nun específico logro que che sale no Darkest Dungeon, que é o logro de visita ao cementerio, que é unha cousa que absolutamente non tes que facer at all no xogo, para nada. É unha cousa que che leva, non ten ningún esfuerzo, porque é só facer clic, xa estás no cementerio, visitáchelo, enhorabuena, sabes? Plas. Non che dá ningún tipo de recompensa material, ningún trofeo, non tes puntos por eso, non che dá experiencia, non che dá amuletos, non che dá nada de nada. Pero é dá pena. O esfuerzo, dá pena, exacto, é unha recompensa narrativa, é un logro que che dan por meterte no papel, é un logro que che dan por rolear, porque que outra razón terías para meterte no cementerio que non seña rolear? Que o único que faz é ir ali e mirar pa tumba de Dismas e decir, me cago en... sabes, en plan, uy, perdón, sabes, pero... Pareceme precioso, a tumba de Dismas, en plan, joder, pobre Dismas, tío. Minuto 39. Perdón, ya. Dille. Nada. Eso, vas ao cemiterio. Ocurre outra categoría antes de dime tamén máis, que ás veces pasar o xogo pero con X condicións, en plan, por exemplo, sen morrer, pasando xogos ou sen usar tal arma ou sen usar armas de lume. Ostras, que bueno, é unha cousa como máis longa de executar, pero bueno, obligache a xogar de outra maneira o xogo polo xeral, ou, bueno, ás veces é xogar ben, o sea, sen morrer, e outras xogar de outra maneira sen certas mecánicas.
Non sei, por exemplo, esas vos... Tamén haberá xogos co calibro mellor, que ao final tamén estamos en... Paseime os Death Space usando só a pistola inicial. Da logro. E darlo... Es claro que da logro, porque alguén dixo, pues esto, sabes? Pero a pistola inicial é moi boa. É a mellor arma. Además, mola moitísimo disparar así el flash e cortar os inimigos. É brutal ese xogo. Xogade, se podedes. Sí, ti cales, o sea, que categoría ou que se engade unha categoría máis, Mars? Eu estou bastante de acordo co que dixo Javi de todas as categorías e penso que non pensar en que o mellor o fan por publicidade, porque claro, agora estamos todos conectados, o Steam ten as súas tamén os seus amigos e tal, e todos tes os teus amigos na Play e demais, e si que ves o que fan, non é? Entón é como si non pensara nesa faceta dos trofeos. Penso que tamén podo coller todo e separalo en dúas categorías que veñen a ser un pouco os que deseñaron o xogo para os pensando nos logros, tamén os que, por exemplo, no Minecraft se non tes os logros, eu non sei, basicamente se non me dis estás na idade de pedra, podes facer non sei que cousa, eu pérdome. Sexa, non sei, se non mo dis, quédome así, en plan, que podo facer isto, xa me perdo sabendo o que teño que facer e o que podo facer. E logo están pues, os xogos deseñados tendo os logros en conta, e despois están os que desarrollan o xogo e logo lle dicen buah, tío, os logros. entón poñen logros completamente independientes que son pois os básicos, non? Os que van de que non teñen nada que ver, que acabas con un xogo que o único logro que che queda é o que non ten nada que ver con acabarse o xogo e cousas así. Entón, non sei, eu penso que teñen que ter, para min teñen que ter algún sentido, porque eu dende pequena xa sabía que a min os logros daban igual, que eu non son completista, dende que non con 6 anos deume por saco acabar a Pokédex do Pokémon amarillo, así que porque non había logro, pero se daquela houbera logro, moita máis xente estaría máis picada para poder decir, mira o que fixen. Pode ser porque no Pokémon GO agora sí que como máis, así como hai red social, pois xa estás máis consciente de... Pode ser un pouco eso tamén, non? Que os logros sean unha consecuencia tamén de estar todos máis conectados e de poder ensinar. Que tipo de recompensas? Creo que antes falaches que recompensa lle darías? Porque como nunca completei o 100% dos logros de ningún xogo, non sei que che dan cando fas isto. Depende en que sistema estés. Claro, de feito, me a falar breves do tema. Claro, nalgún sei un 100%. Bueno, en Xbox contraste máis, Javi, ou en Steam? No, en Xbox os logros teñen unha puntuación numérica. Entón, tú vas xogando xogos, vas conseguindo logros e o teu perfil ten algo que chamase o Gamer Score. Pois xente que ten 10.000, 5.000, 4.000, 5, 100.000, barbaridades por aí arriba. Eu tengo 40.000. Eu estou moi orgulloso do que non hubo que preguntarlle, xa tivo que dicilo, ves? Aí está. Era importante, Coñezo a xente que ten moitísimo máis que a min. Oci de Castro, compañeiro tamén aquí de colaborador de cando en cando de Recuncho Gamer, ten 5 veces a miña cifra. Porque el xoga moito máis en Xbox, eu xogo un pouco. Cada unha marmita de Xbox está aí. Sin embargo, a xente de Sony chámalle o de completar todos os logros platinar. Por que iso, Iago? Bueno, porque ali chamanse trofeos, e tes trofeos de bronce, que en teoría son máis doados que os de plata, que son en teoría máis doados que os de ouro, e unha vez que xa tes os de ouro, cando tes o 100%, platino. En xogos relativamente largos, algúns que son máis pequenos, máis indie, ás veces pois non teñen, podes facer 100% tamén, pero non che meten o de platino, simplemente pois os de ouro os que teñen. Entón, claro, chámase cando faz o 100%, pois o de completar o 100% ou platinar, que como verbo así un pouco, xa sei, claro, todo verbalizo. Porque platinas sobre o xogo como se faras un patinador profesional, un platinador profesional. E danse outro logro por completar todos os trofeos do xogo. Claro, o platino é cando tes o resto dos eso. O platino basicamente consigo o resto. Que a veces poñenlle nomes inxeniosos que
porque se aburren. Bueno, o dos nomes dos trofeos hai veces que hai cosas, hai xoias aí por aí. Xa que falamos, o sea, vos onde credes que debería estar ás veces o límite dun 100%, porque un 100% ás veces, o sea, nos logros non é tampouco 100% do que che pode propoñer o xogo, ás veces quedase antes, pois lograr un platino igual pois non acceder a unha última gruta ou mazmorra ou xogar no nivel de dificultade máis difícil, podes lograr a 100% tal. Entón, vos en que punto crees que pode estar aí o que pode ser interesante de platinar? O sea, ou de facer un 100% a nivel trofeos de recoñecemento que os desenvolvedores digan vale, ok, tes aquí os seal of approval de que tes o 100%, ainda que ás veces non se chega ao 100% do xogo. No límite da saúde mental, por favor. Vale. Vale. Non sei se se ocurre algún exemplo, en plan de xogos que dixeran fixen ao 100% e ainda así teño ganas de xogalo máis porque ten máis cousas ou Iago, eu sei que ti tes que decir algo neste parte, entonces... No, pero antes quero preguntar Rosalío antes de chegar. Estás sendo educado, deixade. Non tes ningún, que tampouco, Javi. A verdade é que non sabría decirte exactamente onde he estado 100%, porque claro, hai logros terroríficos. Conseguir todas as armas secretas en Dark Souls é un traballín, é un traballo moi duro, claro. Pero aí distingues que o que se está xogando o xogo 100% ou o que decíades antes do Final Fantasy X, que ten algunhas cousiñas complicadas, ou pasarse todos os eóns oscuros, ou, bueno, Final Fantasy xeralmente matar a todos os superbosses, Sí, nese caso o platino do X é facer todas as misións secundarias. Claro, entón, aí tes o xogo 100%. Sí. Pero claro, logo hai o máis difícil todavía, xogos que teñen pues, modo online. Imagínate pues, un Call of Duty, acabarte a campaña, jugar non sei que, pero logo facer un non sei que, non sei canto, unha partida que non sei quantos xogadores e non sei que, unha barbaridade. De hecho, hai un logro, recordo agora, en World of Warcraft, hai... Bueno, esta horda alianza e os modos de batalla de xogador contra xogador son equipos, vale? Entón, hai un de gañar en... Creo que era Cuenca de Arati por 10 puntos de diferencia, o sea, prácticamente nada, en plan 500 puntos, 490. No difícil, eu creo que é prácticamente imposible conseguir ese logro, porque claro, cos xogadores de outra banda non podes te comunicar, non podes decir, vale, vamos pornos de acordo e facer este logro. Non, ten que sair, que algo imposible. Por exemplo. Sí, o tema dos logros online, que eso non mencionamos, que tamén ás veces son... É tabú. Non sei se Mars, Rita, tedes así algún... Como non damos igual? Pues, o sea, é que non entendí moi ben o que querías decir. En plan, que no, che parece que a veces hai xogos que che dan unha lista de logros que dis, bueno, inda que faga todos estos logros, aínda hai mogollón de cosas que podería facer no xogo, ou polo menos unhas cuantas máis, que non se me van a ver reflejadas nos logros. Sí. É eso que estabas dicindo. Sí, podría ser así, ou ao revés. Pode ser, pero todo ten as súas limitacións. Estaba pensando nos dous Divinities, porque os Divinities son xogos de rol puro, o sea, é unha roleada tremenda que o único que falta é que che poñan bebidas. Entonces, parece... O que pasa é que eu estou segura de que é unha impresión que che dá a ti o xogo, que parece que realmente é unha campaña de dragóns e mazmorras, que podes entrar aí e facer o que che dé a gana. Claro, non pode haber logros para todo o que se che ocurra facer, pero hai, a ver, porque é imposible. Pero, por outro lado, a veces pareceme, igual isto é unha impresión que teño eu, sabes, unha impresión que me dá o xogo, que en realidad, pois non é tan aberto como me fai creer. Por outro lado, hai un logro para cando matas a unha persona teleportando a unha altura e deixando a caer. Que é unha cousa moi creativa que non se che tiña por que ocurrir, sabes? Pero existe, sempre matando xente de formas creativas. O resumen é que a Rita lle molan os trofeos de mortes creativas. Eu creo que cando di que lle saltou sen mirar que era o que fixo. Sí, que acaba de pasar? Sí. Mais ou menos, pero quero decir que tamén me estou guardando outro logro do Divinity,
que non ten nada que ver con matar, vale? Que conste, que tamén me interesan outras cousas. Claro, eu o que comentaba antes, bueno, eso, perdón, Mar, ibas a decir. Non, ia dicir que simplemente que esos son logros activos nos que ti formas máis parte, non é tan pasivo como que de repente te aparece, senón que ti o vas buscar. Eso está bastante guai porque mellora moitísimo a experiencia do xogo, a exploración. Sí, eu coincido tamén nos que señalaba antes Javi, eso, de estilo tamén, eso, de botar a alguén por un precipicio. Por exemplo, no Just Cause, que tamén é un show que nese aspecto disfruto bastante, pero tamén son bastante... creo que hai do precipicio, casi todos que pintaches de barbaridades, granadas, todo eso, está tamén no Just. E o que decía Javi, que botaba en falta, claro, bien pasoume outra vez co Street for Rage 4, sí, monotemas, así. Digamos que sí que hai algúns relacionados ca dificultade, pero non sempre che piden a dificultade a tope. Digamos que hai 5 niveis de dificultade, sí que che piden pasa un nivel na dificultade máis grande, pero logo o que é sacar o ranking ese, digamos, o mellor ranking en cada fase, diche en difícil, xa está. Non che piden nin en moi difícil, nin en manía, que sean as dúas dificultades máis difíciles. Entón digo eu, jolín, unha vez que logras desenvolver a poder xogar para lograr o logro de facer todo o ranking ese en difícil, dis, jolín, quero máis. E non hai ningún incentivo a nivel de trofeo, porque logo xa é moi difícil e dis, que agora isto sí que o podo facer. Entón, ao final, sí que nese caso eu tirei porque estaba a tope co xogo e tal, pero igual algunha xente dis, non sería unha cousa injusta, non sería unha cousa que dis, bueno, jolín, que estarme explotando as mecánicas do xogo, estarme explotando estes niveis de dificultade que igual, como me he dicho 100%, igual dame un pouco igual, pues non exploro, pero realmente sí que hai cosas interesantes de xogabilidade que cambian. De feito, ahora van a sacar un DLC, ese que podemos falar tamén o tema dos DLC que veñen con trofeos, que creo que tamén Lara quería aportar algo do tema. Claro, ahora van a sacar un DLC con outro nivel de dificultade para arriba, entón eu estou contento, pero é un tema que falaremos. Entón, bueno, eso, Lara, non sei se nos quere falar tamén un pouco do tema das mecánicas de extender un vídeo dun xogo máis alá dos trofeos. Antes quería facerte unha pregunta en relación co Street for Rage 4. Sí. Vale, a queixa en poucas palabras é que non o platino dancho, por así decirlo, en difícil e non en moi difícil ou manía. Espera un momento, non te parece máis asumible decir, ostra, este xogo podo platinar porque pídeme unha dificultade máis inferior que a máis complicada? Pero eso é como unha porta de acceso a empezar a xogar o xogo ben, en plan, como unha forma de reforzo positivo de, vale, vou te dar este premio aquí, pero tes moito máis onde explorar. E unha vez que xogas e sacas todas as S's en difícil, non te parece como que o xogo acábate de abrir as portas, en plan, te estaba como animando, en plan, mira, podes chegar hasta aquí, e logo, cando tes, se queres, tes todavía moito máis. Me pareceme como unha forma de reforzo tal, que era outra cosa que quería empalmar aquí nos logros, pero bueno. Claro, pero digo, unha vez que me forzaches a este, vexo que ainda teño dous máis que antes igual me parecían super inaccesibles, pero ponenche un de máis, o sea, pero a lo mejor a miña cosa, o mellor igual... si se empezas en plan, teño que sacar todos eses en manía. E parecete un mundo. Unha teoría, Claro, non, pero mantén esos peldanos intermedios en dificultades. Eu iría un pouco por aí, pero bueno, sí, podes ter razón. Igual hai xente que xa chegar ao difícil tamén dir, jolín, para min xa, porque tamén botase de tempo, para logo, como sin cada pedra, seguir, pero iso sí. Bueno, eso, reformulo que sí. Sí. Rita, Lara. No, Lara, tú primeiro. Nada, que comentando un pouco isto tamén do que os trofeos tamén sirven para extender xogos infinitamente, e o que comentábamos antes o Final Fantasy X, que eu, como teño fresco, pois tal, eu tiña a intención de derrotar todos os xeóns oscuros, pero eso implica farmear unha cantidad de horas brutal. Terminei o xogo con 140 horas de xogo, cheguei, carguei a 4 xeóns oscuros e xa o seguinte tiña 4 millóns de vida. Para que vos fagades unha idea, o final boss do Final Fantasy X ten 60.000. Era como, claro, según xa tiña os personaxes tan subidos de todo, porque xa os tiña o árbol de desenrolo dos personaxes estaba a tope, o sea, xa non tiña máis sitios para ir. Estuve conseguindo un montón de extras para aumentar a vida, para conseguir todas as armas dos 7 astros. E o meu rollo de cargarme a Bahamut era precisamente porque aí había unha peza dunha arma dos 7 astros que non collín a primeira vez e despois, cando quería collela, estaba Bahamut por medio.
Pero chegou un momento que non pude máis, foi como, non podo máis, o sea, que vos den a vos, os seus oscuros, porque non aguanto máis xogar a isto, seguir subindo de nivel infinitamente, non podo máis. E chegou un momento que cando cheguei a Bahamut foi como, ten 4 millóns de vida, que me estás contando? Pero claro, despois cheguei ao malo final, en 2 golpes morriu. E foi como, buah, acabo de fastidiar a experiencia de cargarme en Final Boss. Entonces foi como... todos os finals teñen isto, teñen estas misións extra, bosses extra, que son, nos setes son as armas, que son durísimos, pero que lle dan 10.000 voltas ao final boss. Claro, cando se acaba sinteste como super orgulloso de ti mismo, pero ao final chega un momento que realmente no Death non podía máis, o sea, en plan, non podo seguir con isto porque xa non. E co tema eso de misións de historia opcionais e tamén dos DLC. Dos DLCs o mismo. A mí pareceme unha forma moi rentable de sacarlle beneficio ao xogo, porque moitas veces os DLCs a veces aportanche algo, a veces non che aportan nada en absoluto. É unha forma de seguir monetizando o xogo pasado certo tempo. Normalmente nos xogos de rol suelen ser con capítulos extras que poden ser máis ou menos interesantes, aí cada un decide ao final se os merca ou non. Nos xogos multixogador son moi típicos os mapas, que se vendan mapas de zonas novas para seguir no xogo multixogador. Para min é outra forma de extender o xogo que tamén teñen os seus propios logros e trofeos, pero moito máis monetizada para a compañía, quero dicir, porque mentres o que falamos, ti no final podes xogar o final normal e xogalo en 50-60 horas e acabalo e xa está, podes duplicar o tempo do xogo dicindo vou facer todo, ou no Witcher igual, pois vou coller todos os tesouros, ou no Assassin's Creed vou buscar todas as plumas. Hola, soy Lara e me gusta el sufrimiento. Claro, pero eso ao final está dentro do propio xogo. Unha vez te venden os xogos, xa está. Pero os DLCs son unha forma de venderche capítulos extra que sí que se poden monetizar moito máis. Algúns te interesarán máis, algúns te interesarán menos. Hai algúns que están moi ben, outros que son moi absurdos. Pois mismo no Skyrim recordo que había unha extensión que era que te podías construir a túa propia casa. Corríxeme, Rita. Moi serio, moi serio ese DLC. Sí. Oye, que podes ter un fillo e unha muller é algo precioso. Sí, totalmente. Sí, totalmente. Perros. Totalmente. No, let's not forget os cats, moi importante. Eu quería facervos unha pregunta, chavales. Cando che dan, o sea, ti con eses platinos e eses superpuntos que che dan por completar logros, que fas con eso? O sea, fas algo con eso? Nada. Medallas. Sentirte orgulloso ou chulear? Pero no, o sea, ti eso poderías coleccionar un número determinado de puntos que se traducirán nunha recompensa por parte da plataforma. Eu creo que deron algúns en plan, conseguiches non sei cantos millóns de non sei que. Sony mandoulle algún tipo de cadro conmemorativo a algún, como que cando tes non sei cantos suscriptores en YouTube. O que decía Mars, é verdade, o que decía Mars, efectivamente. Aí está. Pero unha barbaridade, non cho dan, claro. Chegastes a 100.000, patí, non, se lle deron algún que conseguiu o platino de todos os xogos, ou non sei que, unha barbaridade, un hombre que a verdade tiña moitas olleras cando lle fixeron a foto. Pobrillo. Non tes vida, temos que recompensar de alguma maneira. No, é un pouco que citaba antes Javi do Gamer Score. En PlayStation tamén hai un nivel de según os trofeos. En teoría os platinos é como que che suben máis a barra de ir subindo niveis. Pero no, quitando dame un pouco de pena a competitividade. Nada, perdón. Ten algo bonito. Para min ten algo bonito que miras o teu perfil, vas mirando os xogos que estivestes a xogar. Pois mira, este xoguei moito, este xoguei tal, pois este non me cheguei a acabar e tal. Entonces faz un pouco de catálogo, e pareceme moi guai, en plan, mirar o meu perfil, pois en Play e tal, pois mira, que xogos estiven a xogar, pois este, pois tal, é verdade, debería xogar a este, tal. A mí me pasa incluso comparar, porque podes comparar con amigos, entón comparas con todo o teu catálogo de xogos tal, entón dices, pero este deulle tamén a él, joder, pois
falas con el do xogo, igual con xente que non tiveches esa conversa, ás veces que algún xogo sí que apetece ter unha conversa. Por favor, xogad Final Fantasy VII Remake, por favor. No, ter unha conversa, Por favor, por favor. Entón, eso tamén esperas un pouco spoiler. E logo tamén me parece moi curioso, porque en xeral todos eles, tanto en Steam como en Play, imagino que en Xbox tamén pasa, o tema é que tamén ves o porcentaxe da xente que ten o xogo que fixo X trofeo. Entón, por exemplo, falamos dos trofeos estes de pasar capítulos, o sea, básicamente de progresar no xogo, vas vendo como a xente vai índose do xogo en plan primeiro capítulo, claro. 99%, e ves ao final 32%, digo, que pasou aquí? Quen descarrilou? A xente, a verdade é que comeza moitos xogos, acaba moi poucos, os logros permite velo, a verdade, é moi interesante. Claro. Sí. Cando acabáramos a miña muller máis eu o It Takes Two, derosnos en Xbox existe o concepto de logro raro cando un porcentaxe moi baixo do xente e tal, simplemente acaba o xogo. Moi pouca xente o había feito. Non sei. Tamén a veces en xogos Tamén- recentes igual hai Tamén pode ser eso, pero sí. Entón, os logros tamén axudan a un estudio estadístico de comportamentos. E aí a... E aí verás matar de formas raras al Rita 0,1%. Sí, aí ves desviacións de xente paranoica e loca. Pensei que íbamos a empezar a falar das corporacións e de que si nos rouban os datos e non sei que, pero no, é o momento perfecto para decirle a Rita que non sei que. Vale, que... Non, pero sí que é verdade que estas cousas ao final van a influir na maneira de que na que se deseñen os xogos no futuro, penso eu, porque este é un montón de datos que non van pasar desapercibidos para os desenvolvedores. Pues, Penso eu. Tens moita razón, como é posible que nunca pensara neste tema? O sea, Porque hace falta xuntarse entre todos e brainstorm. Claro, é o que lle chaman un think tank. tank. Eso, non un think tank, un think tank. Que nos acabamos de dar conta de que en realidad os logros sirven para reter datos de xogo. Madre mía, o sea, vou ir para a cama con un ollo aberto, os lo juro. Vale, quería que pensedes, imos ir rematando, seguimos con cousas máis curtiñas, máis de menos extendernos. Sería pensar un xogo que vos quedase só un trofeo, que igual vos digo igual, ou igual o que acaba de decir Lara deste do Bahamut, vai por aí. Pero é un trofeo que dices, é tan tonto, pero non o podemos conseguir por motivo X que abandono. Non sei se tedes algún caso, ou un trofeo, igual un trofeo que dices, paso de todo. Comezo co primeiro exemplo tonto para que deixades unha cousa, ás veces que son trofeos un pouco inxustos. No Sonic Team Racing, xogo de karts de Sonic tal, en fin, ten creo que algún trofeo online, pero non é moi exigente, creo que botar 10 carreiras, tampouco tiña moita comunidade. Pero ten saquei todos menos un, e o que me quedou é xoga con 3 persoas unha carreira en equipo. Que supón iso? Que tens que ter 3 mandos da Play, ou xente que veña con xuntar 3 persoas na casa. Saiu en 2019, vale, no primeiro non xuntei a nadie, pandemia, xa non xuntas a ninguén. Entón, abrí no outro día, digo, isto 98%, que me falta? Isto está aí, con 98%, e dices, claro, o mérito ningún ter mandos para trampealo ou amigos con mandos. Pero ao final queda aí con 98, teño aí o toque de Lara este que di, ten que estar todos no sitio, porque estás con 98 con unha cousa tan marrón. Entón, non sei se tes algún caso de alguna cousa que digades, por que me pides isto, por que me queda así sen tal? Eu non caigo, a verdad. Porque eso, como lles deixei dar moita importancia, pois non... Sí, que te Claro. Eu teño dos logros que son unha espiña, pero non pola razón que diste, non por un cúmulo de catastróficas desdichas, no? Estaba pensando no logro que me quedou do Hellblade, porque o Hellblade xoguei unha vez. Logo vino xogar unha segunda vez e ninguna desas veces conseguimos que era o de activar todas as runas donde che contaban a historia, toda a mitoloxía nórdica. Pero non é porque... A ver, que tes unha escena pequeniña, se as coleccionas todas, saleche unha escena casi ao final, moi pequeniña, con máis información sobre a historia do personaxe. Pero a mí o que me deu pena foi non conseguila porque a voz do señor que che narraba as historias é unha bendición en la tierra. O sea, eu cada vez que falaba era como, madre mía, dejaime aquí, porque ya. Entonces, sabes, eu pensando que hai por aí unha runa que non a encontrei
que podíame ter falado este señor de outra cousa, eu que sei, de como lle operaron un orzuelo. Este señor poderíame falar do que queira. Eu estaría ali escotada, pois non encontrei a puñetera runa e aí me quedei sin o logro, pero o peor de todo é que me quedei sin escoitar esa maravillosa voz. E logo o segundo, pois unha estrella destas que hai que encontrar en gris, que tens unhas estreliñas opcionales, que mira que xoguei o xogo 3 veces e non encontro a puñetera estreliña. Non sei onde está. Só dame unha rabia que es que... Eu acabasme de recordar no Zelda Ocarina of Time, a pesar de que realmente aí non había logros todavía, faltame no xogo, acabei o xogo facendo todo menos, hai unha cousa que tens que encontrar unhas arañas, as esculturas, sí. faltame unha, e nunca encontrei esa escultura. Esa é a miña pegada aí de facelo absolutamente todo. Que rabia. E pola noite escuchas el clac, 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 de cando hai unha cerca, non? Sí. Claro. Pero nada, esta non fui capaz de encontrar. Acabei o xogo facendo todo e faltame unha escultura. Que neste caso, claro, se non me trabuco, estás falando de Zelda Ocarina of Time, pero claro, estamos falando dunha compañía que non ten trofeo. Que Nintendo. Claro. Pero é o top de acabar o xogo. Claro, eu que te digo, non son os trofeos, son quedanme cousas por facer, quedanme cousas por encontrar, quedanme cousas que ahora se traducen en trofeos, obviamente, se os consigues todos, pues danche a palmadiña esa de, pues mira, fixaches todo. Pero ese toque xa empezou moito antes, sabes, de atrás. Claro, porque esa é unha filosofía que a día de hoxe, os que estades aquí que ya desa Switch, sabedes que aí sí que non temos ainda os trofeos. Hai ese tipo de mecánicas que o xogo che chame para seguir xogando. A verdade é que eu, neste caso, quizáis podame situar preto de Nintendo. Va a soar raro, porque creo que Nintendo céntrase moito en facelo dentro do xogo. Eu creo que pretende que a xente se centre a xogar, non este pensando nos xogos, nos logros, en como desvirtuar o xogo para conseguilo, senón que a xente xogue. Teño en mente o Zelda Breath of the Wild. Imaginadevos se lle puxeran logros ese xogo. A xente comenzaría a xogar dunha forma moi similar. Cada uno pues, seguiría quizá unha guía para conseguir todos os... non lembro o nombre dos bichos cacosos estes que salen. Morlocks, tiñen un nombre moi feo. Cousas deste tipo, conseguir todas as armas. Tiñen un nombre así, non que sei. Tal. Entonces eu creo que é unha forma de incentivar que o xogador descubra un pouco como quere enfrentarse el ao xogo. Nese sentido, se esa é a filosofía que está detrás e non paso de meterme en movidas, pode ser tamén, pois eu compro moitísimo, porque me parece que, por exemplo, o que di Guito co Odyssey, non? Pequeños retos da cada lúa que encontras e tal. O xogo dite, como te di, bueno, te hache unha pista, en plan, tens que facer non sei que. Por exemplo, eu non conseguía unha lúa de saltar non sei cantas veces a comba, que é unha barbaridade, complicadísimo ese minixogo. Por exemplo, ¿no? Pero se tivera un tal, canta xente estaría aí incluso chegando ao punto de que non é reforzante, que non é divertido. En plan, vou facer os 200 saltos do Final Fantasy X. É divertido? Non é divertido nin facer 10. Pero a xente o fai porque é un logro, porque tes que facelo. Pero quizáis buscar un pouquiño máis que a xente se o pase ben facendo o que quere no xogo e non ter como, digamos, unhas líneas que te din, tens que facer isto e, por suposto, matar a alguén de forma moi creativa para que a Rita o pase ben. Ei! Ei! Que logo hai esa momento que cambia un pouco o xogo en xogos que están en multiplataforma e tamén en Switch, claro, no resto de plataformas teñen trofeos, logros, pero en Switch non. Eu aí así que ás veces síntome un pouco espido. Porque todos os xogos que teño xogado. Digo, jolín, pero claro, eu sei que agora podría facer máis cousas, pero non hai ninguén que me indique que máis que podo facer. Entón, ás veces, como lle faltan esos incentivos que non é o que estamos falando do Zelda ou do Super Mario Odyssey, que sí que eu agora mismo o Super Mario Odyssey ainda teño 200 estrelas ou lúas por atopar, entón cando volva sei que teño aí traballo e saltos para dar. Que o de saltos non che dan, porque a Nintendo non che dá por salto. Pero, claro, hai outros xogos que ao final sí que por estarse intoxicado por ese mundo dos trofeos e dos logros, chegas a unha consola de Nintendo e ás veces sintes un pouco como o xogo non che dá historia ou máis mecanismos para darle, sinto máis un pouco dar. Pero creo que porque vivimos contaminados do outro mundo, Teño... Perdón, di. Sí. Ah, non, nada.
ia dicir que, bueno, que a Nintendo tamén ten un pouco así outro enfoque, máis os xogos propios de Nintendo, que son o Mario, o Zelda, estes así, teñen unha idade moi baixa, ou seja, un corte de idade moi baixo tamén. Non sei, o mellor están tamén optimizados e teñen un público obxectivo máis pequeno, máis... non sei, o mellor non se centran porque basanse máis noutro tipo de experiencia de xogo que sexa máis pois divertida, en bases niso. E bueno, tamén quería dicir que Odyssey, por exemplo, co das lúas, sí, non che aparece na pantalla de logro conseguido e tal, pero sí que tes o menú coas lúas que vas conseguindo, é un pouco parecido realmente. O que falla é a implementación social, por así decirlo. Podes sacar unha captura e compartilo. Sí, claro, que non é tan así, pero xa require algo por tu parte, non é que parezca actualizado. Aínda que, bueno, está como mellorando eso un poquinho, porque agora na Switch tes os perfis, se estás conectado á conta Nintendo, sí que te aparece polo menos as horas que pasas nun xogo, por exemplo. Entón, o mellor no futuro sí que implementan algunha cousa. Bien, hai cousas no Animal Crossing que non queredes saber. Deixa, pero son outro tema de horas. No, Animal Crossing terreno vedado, cuidado. No. Animal Crossing en un terreno mirado e vedado. Outro día quedei volado, pero bueno, outro día podemos falar das páxinas que che recondan canto tempo levas con xogos, que tamén o Corraco en 4 non vos quero decir canto levo, porque son a toleme. E nada, quería facer un repaso, bueno, logo senda podemos engadir unha cousa máis, que tamén leremos o que nos dixeron os ouvintes, pero íbamos ir tamén repasar algún trofeo curioso, que sei que tamén tedes algún vos notado. Primeiro vou extraer un que teño aquí xa a imaxe cargada, que isto non sei que anda aquí xo Metal Gear 2, o Solid 2. Javi, non lle dá. Entón, claro, creo que isto un pouco de Kojima tamén, as súas machistadas en xeral, sí, pues, bueno, resa de paso, que é un trofeo que consiste en meterte nunha taquilla e o que tens que facer é quedarte mirando un póster que hai dentro da taquilla. Entón, darlle un bico ao póster que hai na taquilla, porque digamos que hai un póster dunha rapaz aí, e nada, danche un trofeo por isto. E eso, ao facer zoom, eso conta como que foi trofeo na Play 2, entón taquilla de dar bico. Non tiñas esas cousas. Fuerte. Sí. Pero outro trofeo ese momento, non é ese trofeo solo. Se te quedas mirando moito cacho porque o vi nun vídeo de YouTube, se te quedas mirando moito cacho o póster, en ese momento chamas o tacón. Diche que estás facendo, que tes o sistema moi descompensado, que estás moi excitado, que te centres na misión e tal, desbloqueas outra cousa, sí. Maravilloso. Divertido. Logo, a ver, é un xogo que o que lle gusta moito romper a cuarta parede, entón este tipo de cousas están un pouco no marxe do... Logo tamén non falamos duns trofeos que a veces tamén son trofeos por easter eggs, que a veces non son relacionados ca historia, pero que son detalliños curiosos, como penso que tamén no Inside, por exemplo, había algún. E no Saints Row 2, xogo tolo de mundo aberto, digamos que, como moitos xogos destes que teñes vehículos con radios, pois bueno, tes música que podes elixir emisoras, música licenciada. Neste caso, hai personaxes que cantan algunha das cancións. En xeral, todos cantan a de Take On Me de Ajá. Entón, digamos que se descubre unha canción que o personaxe tararee por enriba, mentras o pon no coche, danche un logro. Entón, por exemplo, vamos coitar un pouco como Take On Me. Bueno, ahora estaban todas as versións fusionadas digamos que tens como 3 voces masculinas, 3 voces femininas para tal, pero todas cosas a simular. Entón, bueno, eso, trofeos que che dan, que igual se non caes neles, polo menos, mira, como este trofeo? Era un pouco estar outra vez no bar. Un montón de xente desafinada cantando unha canción. Perfecto, isto recordame bonitos momentos pre-COVID. Non sei se contei comigo ou con outra cousa.
Logo, algún máis do Fable, por exemplo, creo que Lara tiñas algún aí anotado da saga Fable. Sí, o Fable, calquera dos tres son xogos de rol e teñen uns trofeos realmente moi divertidos. Teñen os típicos de todos, pero despois teñen uns, por exemplo, relacións conyugales. Recibe un regalo do teu cónxuxe ou flirtea cun admirador en frente do teu cónxuxe. El jugo de beber, bebe hasta vomitar. Ou como na Silfide no está, visitas cada rexión, comes, engordas. Entonces, hasta que esteas... Entendedes agora por que na Nintendo non hai logros. Non sei. Vale. Despois ten outro tipo, pesca un campo santo, que vas a pescar, escavar no cementerio como se fora o máis normal do mundo. Además, estas son as explicacións que tes nos trofeos. Ou, por exemplo, el guerrero definitivo, decórate con barba, peinado, tatuaxe, así o exixe a sociedade do tupé do tatuaxe. Asesino gaseoso, vestido de asesino, silencioso pero mortal. Este decir que vestido de asesino te tires un peido, porque no xogo podelo facer. O lo hice por la perilla, un disparo á cabeza cunha ballesta, cun personaxe masculino vestido de muller, con barba e peluca pelirroxa. Enrique VIII, como monarca de Albión, cásate 6 veces e mata a 2 dos teus cónxuxes. É víctima de la moda, consigues todas as prendas de vestir. Hippie tiñoso, co pelo largo, tiñe dun color diferente cada roupa que leves. Pollo coronado, que é moi típico no feo, non sei por qué, os disfraces de polo, que fagas un suizo real vestido de polo, entre outras cousas. Porque no primeiro Fable podes darlle patadas aos polos e salen entonces no segundo como que tamén. quedou moi de feito un logro que lle des unha patada a un polo. Por si. Bien, o sea, esto é outros dos que está Rita anotando, vale. Hai un que se chama o cascanoces, que é realizar 25 disparos na ingle. Caballesta. A ver, hai algúns deses que como, vale, oscuro, o sea, é complicado, pero bueno, poidome imaginar un desarrollador ou, sabes, que enseña que diseña os logros, pues que sucede esta situación. Pero ese da perilla é o que de verdade o da perilla é que... Pero... Hai que facelo a propósito. É imposible facelo de forma random. Sí. Dime a situación máis absurda que se te ocurra, Benito, e dille Benito, bueno, pues eso que dixeches ti, poñeno nun logro, sabes? Se sale, e se non, pues mira, non platina ni Dios. Cabe a casualidade de que a xente non use moito o vestiario nese xogo, e que sexa para que precisamente uses. O Fable incítate moito a cambiar de roupa, a personalizar o personaxe como a ti queres e tal. É un xogo en ese sentido moi libre, en plan, ponte como queres. Además é un xogo que no que tes decisións constantemente. É o mismo creador que do Black and White. O sea, o concepto de que ti decidas un montón de cosas no entorno e no mundo no que estás. Nos Fables notase moito, de feito cambia ao final según as decisións que fagas e as decisións que tomes. E a roupa tamén influe, pode ser alguén moi malo, despois ter religións do ben e do mal, pode ser da religión do mal e facer sacrificios. Quero dicir, danche carta blanca para que a personalidade do teu personaxe sexa moi aberta. De feito, tes logros por casarte, por ter fillos, por casarte, o sea, con outro xogador, porque podes xogar tamén en modo online, en modo cooperativo, casarte con outro xogador ou cosas así. Ten un montón de logros moi variados. Alguns son moi bizarros, outros son para que te partas de risa directamente. Sí, supoño. Pero se queres todos, tes que facer todas esas cousas, porque si podes escoller a personalidade, pero tes que escoller todas as personalidades se queres acabar. Podes facer os personaxes que lo falla moita xente, a verdade. En plan, este run vou non facer con personaxe bogo, este é un malo, tal. Bueno, vale. Eso está ben. Podes xogar porque cambia a partida totalmente. Entonces, a que animas a rexogar, supoño que ten moito replay value que lle chaman. Sí. Eu creo que, al menos, o primeiro, que é o que máis teño xogado, ser bo ou malo é un pouco de... Vou ser bo porque sí, vou ser malo porque sí. Generalmente é en plan, peleas contra un boss, perdoas a vida ou o matas. Ten algunhas consecuencias, pero non algo de decir estou xogando un xogo diferente porque estou tomando decisións tal. Aí creceuse moito o director do xogo, ten un nome, pero non o lembro. A xente...
Sí, Peter Peter Molyneux, Molyneux, é verdade, sí. claro. Canouse Como a algo batidora de miña. infamia cando saiu o primeiro Fable na Xbox clásica. Precisamente por iso, que prometía ouro e o moro, foi un xogo moi bo, pero que non era todo o que prometía. E conste que, vou dicir, que non ten nada que sen ningún sentido de falar por tema dos trofeos, o Fable 3 eu creo que ten un dos mellores momentos que disfrutei como xogador, porque tens que tomar unhas decisións moi difíciles. O xogo empeza dunha perspectiva, o pasa algo e cambia a perspectiva do xogo e dices tú, agora entendo por que está a pasar todo isto. E dices tú, dache na cara brutal, precioso. Sí, sí. Recoméndolo a todo o mundo. Sí. Eso lembrame cando Además, son dudei deses entre xogos que dis non son bo, vou non facer todo ben, todo correctamente, Sí, sí. vou defender os nenos que non traballen e todo isto. Chega ao final e dis merda. Sí, É brutal, é brutal. No, Que ibas a decir, Iago? Perdón. No, era un chiste que ahora xa non entra. Non empecé. Quen tiña por aí anotado Kingdoms of Amalur? Rita. Tiña eu anotado o Kingdoms of Amalur. Este non é que seña un logro que seña particularmente gracioso. Eu pensei que me fai gracia porque é un xogo que o Kingdoms of Amalur non ten mecánica de matrimonio, nin ten mecánica de romance, nin de flirteo, nin nada. O sea, ti vas por aí fan tendo as túas cosas de salvar o mundo, etc. Menos nun DLC, que hai un DLC que tes que ir nun barco e a capitana do barco pois é un desastre con patas, pobriña, sabes? Que non dá como se di, non dá unha dretas, pero bueno, o caso é que podes flirtear con ela. Obviamente que vas flirtear con ela porque é que che daba penita, é como, pero ven aquí, bebé, pero como non va a flirtear contigo se iso máis puro que existe? Danche un logro por eso, o que pasa é que é unha cosa que me fai moita gracia porque o logro chamase Manic Pixie Dream Elf. Porque é totalmente, o sea, é un personaje que fixeron que é totalmente unha Manic Pixie Dream Girl. Dixeron, pues claro que sí, aquí está o logro que efectivamente che confirma que non estamos equivocados. Este personaxe é exactamente lo que parece. Pero falando de romances, hai logo acordeime, Iago, de un logro que non existe. O sea, é un logro que non existe, que, vamos, que corregídeme se estou equivocada, pero busqueino e eu non encontrei por ningún lado. Pero se estou equivocada, decídemo. No Assassin's Creed Odyssey tes un logro para cando pasas a noite con unha persoa, vale? Bien. Pero o que pasa é que non tes un logro para cando pasas a noite con todas as persoas, que iso a mí me cosa que como é posible que non exista un logro no Assassin's Creed de Playboy of the Greek World? Claro que sí, Aren Party na Roma, non é Roma, non? Pero si hai, como pode ser que non haxa un logro para unha cosa que o xogo que, o sea, que tes tantas opcións que é surreal, o sea, que ao final é como que gracia, sabes, como andas por Grecia como un playboy que te fai unha gracia que non veas e como non hai un logro para eso, porque pasar a noite con un random que te encontras por aí pois é moi fácil, pero buscar por toda Grecia e Asia Menor. Sí, Rita. Sí. Digo, buscar por toda Grecia e Asia Menor e Macedonia a todas as opcións de romance posibles que existen no Assassin's Creed e deitarte con todas, pois non é fácil, é como unha caza de tesouros, pero en vez de caza de tesouros, pois de caza de amantes, o sea, non é por sonar non me chamedes cosas, pero como parecía que iso debía ser un logro, non? E iso me refería cando ves co 100% facía falta un pouco máis, ves? Como vai xogos que demostrarse un pouco máis. Eso é A que non se Era eso. para negar con todo bicho viviente. Claro. Eso me pasa a mi Question for Rage. Vas mirando pola calle, tío. Bueno, eu lembro do outro podcast, do único que participei con todo Sí. bicho viviente menos co que está máis bo, verdade, Rita? Efectivamente. Efectivamente, pero con ese. Nice. Que se fose rápido metía o clip, pero non dá tempo. Bueno, pois non sei se tes algún máis destes que queres comentar, non sei se son todo Rita do Divinity 2 ou do DD.
Que o tinas O do Harry. o Darkest Dungeon xa o comentei antes, e o sí, do sí. Divinity non sei se dá tempo, é un pouco largo, é un logro frustrante porque encontras unha galiña e diche, ai, que me roubaron os ovos, porque podes falar cos animais. Hai unha característica que podes pedir ao principio que é falar cos animales. Bueno, pois entonces si sabes falar cos animales, encontras unha galiña e diche, roubaron os ovos, por favor, podes ir a buscar os ovos. E vas, e están todos os ovos rotos, porque había uns bichos como os monstruos que os romperon, menos un. E dices, ai, vou levarlle este ovo á galiña que sobreviviu. Pero resulta que ese ovo estaba infectado, entonces o poliño que sale é demónico e mata todo o galiñeiro, mata todo. Entonces volves ao galiñeiro, aparece o fantasma da galiña e dille, ai, mira o meu pobre fillillo que perdónale que non sabe lo que hace, podelo adoptar. E ti, vale? O sea, de acuerdo, que podo facer? O que pasa é que ao final, pois, tes que matalo porque se volve totalmente monstruoso, sabes? Ataca todo. Dá moita pena, porque como rescato este huérfano, mata todo, e logo me lo llevo e mata todo, pero é un poliño, o sea, non te podes sentir excesivamente mal, pero te sientes mal. Sí. Impresionante. A verdade é que a imaginación dos que crean historias é algo que hai que recoñecer e aplaudir. E non recoñecen eso e despois publican Crepúsculo. O sea, moi mal. Esto non. Verdad que sí? Isto 100%. É mellor plot twist. Bueno, Ese proud parent, exacto. Sí, sí. Nada, por rematar, outras que tiña aquí de shows tamén se premian por facer o imbécil ou facer o cruel. Neste caso non tiñamos no The Force Unleashed, Star Wars The Force Unleashed, que comezamos manexando a Darth Vader no primeiro capítulo, pois que lembra a película, xa que Darth Vader é moi de estrangular con mantendo o protocolo COVID, a distancia de seguridade. Pois digamos que se matas a 12 Stormtroopers na primeira fase, pois eso, lanzando os ca forza para un lado para outro, danche un trofeo en plan de non pasaches o período de prova. Isto ven porque hai un gag en internet de unha serie na que Darth Vader comezaba a traballar no supermercado, pero que ao final acababa cabreándose, a xente afogaba tal. Entón, non pasache o período de prova, fai referencia a iso. Pero bueno, basicamente porque por dar un imbécil acabando con o teu equipo, que isto tamén é moito, pasan moitos xogos online cooperativos, que non imos a falar agora do Rocket League, porque non imos a falar agora do Rocket League. Iba por un exemplo, se queres, de logro Tolai, que fai momentos moi divertidos. Na expansión de World of Warcraft chamada Cataclysm hai un dragón que ven a destruir o mundo. Entón, en unha zona, de cando en cando aparece o dragón, unha ruta marcada, o bicho tira lume e mata a quen encontre por aí. O logro é que te mate ese lume de a la muerte, ¿no? Entonces ves a todos, apareceu a la muerte, y ves a todos casi tirando. Una locura alucinante. Como aquel vídeo del hologio. ¿Dónde está la muerte? Ahí, pues voy. Ahí estamos. É a definición de lemming total, algo alucinante, macho. Sí, non sei se esa é a raíz de a la morte. Non, en unha zona aparece a la morte. De hecho, esa é a espinazo de a la morte. Unha auténtica barbaridade. Non me poño que tengo rollo plan Vietnam, sabes? Pesadelo. E nada, e outro tamén de forma cruel, pasa que xa todo o que citou Rita xa me deixou mal, que era no Red Dead Redemption, que pois o clásico do oeste, atas a alguén, ponlo nas vías do tren, e se lle pasa o tren por enriba, chacho. Hai cousas que son mal rolleras, Eso es extra cruel. No, eso es demasiado. Too much. Sí, eso no. Aí Pues poño a línea. Se vos parece, antes de irmos, imos repasar o que dixeron aquí algunha da xente que nos deixou por redes sociais, e vemos que hai xente aquí un pouco na liña nosa, como é o caso de Antaracido, que di, nunca lles fixen caso, teño 890 horas o Stardew Valley, pero non teño todos os logros. Vale. Non teño 890 horas na miña vida. Isto non sei se alguén, por exemplo, Marx, que sei que dixe Stardew Valley, como é posible das 890 horas ou todo isto? Eu xoguei moitísimo, pero moitísimo de estar semanas no sofá xogando Stardew Valley, e penso que teño 200. Así que acabas de estoupar a cabeza. Nada, eu levo 100 horas, estou no ver, levo 100 horas e levo 14 logros de 51. Claro, que eu xoguei na Switch. Así que
Claro. Steam, a ventaxa. Aí está, aí. 900 horas. Sabedes quen ten 900 horas no Stardew Valley? O desarrollador de Stardew Valley, pero nadie máis. O sea, Eu creo que nin nadie eso. máis. Tamén deixadme ler tamén o que nos deixou por aquí de Irexe, que di que eu vexo como unha forma que teñen os desenvolvedores de dicir, para min isto é todo o que vale a pena facer, aínda que depende do xogo, claro está, porque claro claro, os exemplos de que cousa igual que non eran necesarias. Para min unha forma de seguir tendo obxectivos nun xogo ao que xa lle xoguei a historia principal, pero me siga apetecendo xogar. Que entendo que se siga apetecendo polo xeal é porque se sigue tirando as mecánicas, o habilidade ou descubrir un pouco máis o mundo que che propoña. Que logo hai veces que tamén son, bueno, é que eu, por exemplo, hai xogos que digo, cando remate a historia non vos trofeos porque me está aburrindo, pero logo a historia dache unha cousa en plan, oi, pero teño que volver a xogar esta parte para entender non sei que, e por aí non me gusta xogar, pero teño que entender a historia. Cando xogues o Final Fantasy VII Remake, por favor, falade que necesito alguén. Vou xogalo por pena. No vayas a falar. Estoy aquí para lo que quieras. Ai, no, bueno. Ya vi Línea todas as amigos historias. do Final Fantasy. Final Fantasy. Bueno, pois nada, imos poñer a sintonía de peche e xa imos pechando. De peche mode. Despedido. Fuera. Perdón. Pois nada, despois do Festival do Humor seguimos aquí en Recuncho Gamer Podcast na canle de YouTube de Radio Coruña Cadena Ser. E nada, xa estamos rematando. Creo que fixemos un bo repaso, polo menos un pouco das impresións dos trofeos. Eu creo que descubrimos tamén, fixemos un pouco de terapia, porque eu creo que Rita tiña que sacar a súa ansia homicida un pouco gigante. Sí, claro, pero al final quedou bien. Eu non sei se vos falei do Final Fantasy VII Remake. No, vale, en fin. No, Terapia, isto é Recuncho Gamer Podcast. Nada, moitas grazas Javi Ragnarok Casariego por pasarte por aquí por Recuncho. É un placer. Nada, xa sabes, tamén o tedes polo Twitch, pois aí, como Ragnarok. Tamén aí pola sobremesa, pois aí, eso. Quedades con el e vos fala como sensual e botades unha sexta aí mentre vos fala do Rogue Galaxy ou outra xeras. Acompaña ben. Moitísimas gracias, Mars, tamén por pasarte que facía que non pasabas. Nada, a ti que agora vou mirar máis para os logros por estar aquí, basicamente. Sí, Switch, seguro. Lévome algo bo. E nada, que tamén a tedes polo Twitch a Mars Marcelín. Nada, Rita, graciñas por pasarte. Lo siento. ¿Por qué me das las gracias? No, jolín, pero disculpas. Por deixar un pouco de tempo para nós en vez de andar ligando con Media Grecia, jolín, é que eso me parece. Es importante. Está estupendo, pero eso. Graciñas, Rita, graciñas, Lara, outra vez, se queres lembrarnos por onde podemos verte. Tedes que vir á miña casa, ahora non se pode, vale? Sodes moi convivites, así que non podes vir á miña casa. É a única forma de verme xogar, así que nada. Sí. Pero gracias por estar aquí. E nada, o resto, deciros, lembraros que estamos en redes sociais por @recunchogamer, tanto Facebook, Instagram, TikTok, Twitter e tamén como Javi como Mars, pois tamén andamos polo Twitch de cando empeza facendo así cousiñas. Nada, dentro de 2 xoves volveremos con un novo Recuncho Gamer Podcast aquí na canal de YouTube de Radio Coruña Cadena Ser e mentres tanto, pois, de felices e xogade un pouquinho. Adeus. Adeus.